Bueno, infórmese a todos los veciños e veciñas de Caldelas e alrededores de Caldelas que para o 21 e 22 de xaneiro de 2022 vanse celebrar unha serie de xogos en Caldelas. Vai haber tamén premios. Os xogos, dependendo do que poñan, pero os premios que vai haber serán os seguintes: Trofeo GMA, o Trofeo GMA Chico Chica, máis aplomado aplomada, entregarase por decisión da organización a aquela persona que máis represente os valores olímpicos. Es decir, aquela persona que faga un xogo, canto máis represente o propio xogo olímpico, será ganadora. O premio da xente. Premio da xente. A persona que gane levará o seguinte premio: copa, medallas, botella de 100 pipes, tres botellas de viño e dous atados de cerveza. Pois isto é todo. Anímese a participar. Que gane o mellor, moita sorte co premio e que se divirtan.